supervivencia da aldea. A defensa do celibato como modelo de vida para os ministros da Igrexa Católica parte da suposta soltaría de Xesús. Os cregos son os administradores dos sacramentos e, como tales, deben imitar a vida de que nos estableceu. Esta premisa viríase abaixo no caso de se confirmar a unión de Xesús e María de Magdala, un dos misterios máis rechamantes de Rennes-le-Château. Pero non sempre foi así. A obriga celibataria non se instaurou ata moitos séculos despois da morte de Cristo, e non chegou a ser unha realidade na práctica ata hai pouco tempo. Iso sen contar as conductas claramente transgresoras de algúns dos seus representantes, como o obispo Rodrigo de Luna, que foi acusado de vindicar o dereito de ius prima noctis para folgar cunha muller recén casada. Aínda así, o episodio non lle impide ocupar sitial de honra na esquerda do altar da igrexa de Andina en Iria Flavia. Unha boa parte dos mosteiros, como os de Loio e Samos, eran dúplices, e o sexo non semellaba constituir un inconveniente para a profesión relixiosa, antes da reforma que concentrou a moitas desas monxas no mosteiro santiagués de San Paio de Antealtares. Como patróns do mosteiro de Samos, escollen a un matrimonio de santos, Xulián e Basilisa, símbolos de como homes e mulleres poden permanecer en xuntanza servindo á igrexa. Pero deixando a un lado as regras monásticas, como van influir as novas ideas en asunto tan principal como é a reproducción? As características das antigas deusas que ocupaban os altares ou recibían as aras votivas non van desaparecer coa cristianización, especialmente naqueles casos compatibles coa ortodoxia e alí onde o culto estea moi arraigado nas tradicións. A gran nai, Brigitte, protectora da fertilidade, ou Beltane, nai mediadora, encontrarán continuidade en centos de virxes especializadas nos mesmos cometidos. En Cellán de Calvos, esta imaxe da nai de Xesús é recoñecida polos seus favores á hora de traer novos meniños a este mundo como Virxe do Bo Parto. Pois esta virgen é unha virgen, a virgen do Bo Parto, era unha virgen moi devota, viñan moitas señoras embarazadas cun neno. Entonces había os nenos case que non se oía a misa co que chellaban os nenos. Entonces viñan de todos os pueblos, das parroquias, dos concellos de Castroverde, de Lugo, de todos os sitios. Entonces ainda continuan vindo señoras ofrecendo as mulleres embarazadas, veñen dicindo misas polos domingos en meses alternos, non? Cando o párroco llas bota. Entonces, outro día veu unha señora de Meira que viñeron ao lado de Fonsagrada, estiveron aquí ao lado desta casa de caseiros. Entonces, pois os señores marcharon para Buenos Aires, outra señora foise casar a Meira. Entonces, a señora tuvo 3 netos e os 3 morreron. Entonces, esa señora, como conocía esta virgen, pois ofreceu a nora e dice, bueno, pois vouche ofrecer a virgen do Buen Parto, que ali estivemos nosotros moitos anos e viña moita xente, era moi devota. Entonces, agora conseguiu que deu a luz, e ten un neno de 6 anos moi bonito. Viñeron outro día, traerlle unha limosna, facerlle unha oferta, abrazaron o neno, beixaron, a virgen ten unha virgen moi bonita, ten o seu peito fora, co seu neniño no colo, está unha virgen moi... Vamos, ten moita fama, desde logo, este santuario,
A mellora nas condicións de vida trae consigo unha diminución das peticións relacionadas coa fertilidade, que en algúns casos chegaron a desaparecer por completo. Así, a Virxe do Carme de Vilabade, invocada noutrora para esas necesidades, perdeu actualmente o seu carácter euxenésico, aínda que os relevos da pía bautismal delatan as antigas devocións. La devoción a la Virgen del Carmen en el interior pues está también muy relacionada con la fertilidad y también con la emigración. Muchos que emigraban a América, sobre todo a Cuba, a Argentina, a Venezuela, de esta zona, los sitios donde más emigración hubo, pues incluso llevaban un trocito de la puerta de la ermita del Carmen en el bolsillo para que les protegiera en esos viajes de emigrantes. O mesmo se pode dicir de Santa María de Bacoi na Bisbarra do Valadouro ou de Santa María de Melide no treito final do Camiño de Santiago, onde Santa Salomé amosa o seu embarazo para conforto de grávidas e peregrinas. No Santuario dos Remedios de Mondoñedo existe a imaxe dunha santa, Xertrude, que resposta á iconografía desta relixiosa alemana, levando no seu peito un cofre no que aparece o neno Deus. Aínda que a xeografía da santa non vencella este feito con ningunha circunstancia relacionada coa maternidade, senón co profundo amor que Xertrude lle profesaba, a imaxinación popular transformou o cofre en placenta e dotou a imaxe de virtudes fecundantes. Santa Gertrudes, eu sempre lle soín aos vellos que quería ser Madre de Dios, e como non lle deixaban que tiña que ser a Virgen María, pois dixo que a levaría sempre dentro do seu corazón, por iso o ten dentro do corazón dela. Bastante, porque a min pregúntame con frecuencia, e pregúntame por ela, porque tamén é abogada dos partos e iso das mulleres. Unha vez viña unha señora que é daí dun barrio, chamanlle Cizuras, que pertenece aquí aos Remedios, e puñéraselle moi grave unha nena, casualmente dábana por morta, e viñan correndo, porque naquel tempo non había coches, e viñan correndo para aquí, para o hospital de Mondoñedo, e saltou o padre da nena por aquí polo paredón, e veulle pedir á Virgen que a salvara. E cando volveu, iban chegando ao hospital, e empezou a reaccionar a pícara. Casualmente o padre aínda hoxe é bastante velliño, pero aínda se acorda dese, meteronse na cofradía da Virxen dos Remedios porque se acorda dese detalle da Virgen. Nosa Señora de Recerendes, no sur da provincia de Lugo, veu santificar os poderes fertilizantes dunha fonte ao carón da actual ermida. Na súa fachada abríronse varias xanelas que permiten aos fieis rezar e contemplar a imaxe, aínda que estean pechadas as súas portas. Dicen que la Virgen, que en tiempos se apareció aquí a unos pastores que andaban pues pastoreando sus ganados, que se apareció aquí y que le dijo: tenéis que hacerme aquí un santuario en mi honor. No sabemos, eso es la tradición, pero no sabemos la fecha en que efectivamente la Virgen se le apareció a estos niños. Lo que sí sabemos es que a finales del 1800 aparece en una cofradía en honor a Nuestra Señora de la Asunción de Recerendes. Así consta pues en varios documentos y en los libros parroquiales que tenemos. Después, a través del tiempo, se fue mejorando esta capilla, se hizo la sacristía por un sacerdote que hubo que era natural de aquí, y sobre todo pues lo que quiero resaltar es la mucha devoción que hay a la Virgen bajo esta advocación. Hasta que empezaron las fiestas en Monforte de Lemos, aquí pues venía muchísima gente. Yo recuerdo y tengo oído a muchos que encuentro ya mayores: mire, nosotros íbamos siempre de merienda allí a aquella romería. Y efectivamente yo recuerdo que los primeros años, cuando vine yo para aquí, en el 1961, pues
que había bastante gente, pues este campo se llenaba. Hoy, pues por desgracia, hay poca gente, la gente ha migrado y ya son menos los romeros que vienen, pero con todo, pues asiste mucha gente. Quería resaltar sobre todo una fuente que tenemos también, que está aquí a mi espalda, que cuando se hizo el arreglo de este campo, apareció la fuente cuya agua aparece debajo de los pies de la Virgen. Yo le tenía oído hablar muchas veces a ellos que decía, mire, el agua aparece y nace debajo de los pies de la Virgen. Y efectivamente, cuando trajimos una excavadora encontramos la fuente que está incrustada en el edificio de la capilla. El agua esta la vienen a beber pues mucha gente con mucha fe, cuando hay enfermos y eso, llevan pues una botella o algún recipiente con agua que se lo dan al enfermo. Pero sobre todo, yo no sé si alguna no tengo noticia, pero puede ser que hubiese alguna reminiscencia de una divinidad antigua, a la diosa de la fertilidad, porque aquí también vienen matrimonios que no tienen hijos, pues vienen a beber el agua de aquí, y es señal, pues en fin, que alguna reminiscencia hubo a la diosa de la fertilidad. En el frontis de la capilla pues hay unos agujeros rectangulares, dos, uno a cada lado, y la gente cuando pasa por ahí pues no va por la carretera a lo mejor, sino que viene por este camino, que fue antiguo camino en cierto modo real para estos pueblos, y vienen para saludar a la Virgen. Por los agujeros rezan, la ven y continúan su viaje, su camino. Indudablemente que vienen a invocar su protección. Como digo, que hay mucha devoción, ya que mucha gente pues me dice que los encomiende a la Virgen de Recerendes, y gente que está en América o gente que emigró a Centro Europa, pues me escribían y decían, pues mire, encomiéndenos a la Virgen para que la Virgen nos siga pues protegiendo y nos siga bendiciendo. En Santa Cruz de Aranga, a existencia dun río non permitiu a construción do templo ao carón do manancial, de tal xeito que ambos se ollan hoxe deixando a corrente fluvial no medio. A mesma combinación de templo e manancial encontrámola na magnífica igrexa de Augas Santas de Cotobade, onde os máis famosos canteiros da bisbarra contribuíron a levantar un espléndido conxunto do gótico galego formado tamén polo cemiterio, a fonte e os edificios veciños. Nun dos retablos da Catedral de Tui atópase unha Virxe da Expectación do Parto, que a Igrexa Católica celebra 6 días antes do Nadal, tamén baixo a advocación da Virxe da O, cuxo nome provén das antífonas que se lle dedican: O Sapientia, O Adonais, O Clavis David. Naturalmente, esta Virxe a piques de ser nai recibe as pregarias das mulleres que pasan polo mesmo transo. O seu retablo reflicte os episodios previos a estes momentos, nos que a cristiandade lembra a expectación do parto, e onde non falta un lugar destacado para os pais da humanidade, Adán e Eva.
unha vez que se presentaba a inminencia do parto entre as mulleres galegas, e se este non transcorría coa secuencia normal de acontecementos, a familia tiña nas campás das igrexas unha axuda suplementaria. Era o toque de parto que se realiza cunha serie de 9 badaladas. O seu son alerta aos veciños de que se está a producir un parto distócico e que se solicitan pregarias para o levar a bo termo. Estas campás de ferreiros en Paradela, como a tantas outras de toda Galicia, anunciaron algunha vez eses difíciles transos. Aos homes da familia encargábaselles tamén que colaborasen no feliz resultado do parto, encamiñándose ata a igrexa, para trocar de posición unha das súas tellas ou marchar cara a un cruceiro para o abrazar. A simboloxía da acción era evidente. Estábaselle dicindo á divindade que un dos seus membros atopaba descolocado e urxía unha solución. Mais tamén se interpreta esta encomenda cun sentido máis práctico, cal é afastar aos homes do lugar onde as mulleres se manexaban máis cómodamente sen a súa presencia. Estamos na ermita do Faro, no lugar da parroquia de Brantuas, no concello de Ponteceso. Nesta ermita celebramos a festividade da Virxen do Faro o día 8 de setembro. É unha romería que comeza no templo parroquial, acude hasta aquí a imaxe e aquí honrámola a través dunha festa religiosa e tamén dunha festa con merendas, que aí está o campo da festa. É unha romería realmente fermosa e data de moitos séculos para atrás, máis ou menos podemos datala do século XVIII, XVII inclusive. Hai tradicións como, por exemplo, o que chama aquí San Xulián, o Santo da Escopeta, que vais a acompañar a imaxe á entrada da ermita. E tamén hai outra tradición para a xente do mar, que é cando hai temporal nesta capela, removen unha tella co fin de que o tempo pois cambie. Mais ou menos, isto sería, a grandes rasgos, o que sería esta romería. De entre os santos que teñen baixo a súa protección a chegada de novos membros á parroquia, San Pedro Claver, San Valentín ou San Félix, salienta en Galicia a devoción por San Ramón Nonato, cuxo nacemento extraordinario dunha nai morta lle confire esas facultades. Na pontevedresa parroquia de Bealo, San Ramón ofrece recursos para calquera dos momentos da reproducción, desde conseguir un bo compañeiro ata o momento de parir. Aquí a romaría era moi importante antes, moi importante e sigue sendo, que ten moitísima xente, igual agora que mete moitísima xente. Pero antes había unha feira todos os meses aquí, e agora non hai porque o cura non vende si la misa e as feiras foron morrendo como en todos os sitios, non sabes? E esta feira montaba hasta 3 semanas xa de noia, por culpa desta, que esta era unha feira moi importante. Había tabernas, había xente aquí e había moita cousa aquí. Foi moi importante sempre. E a festa tamén, viñan coches de Ribeira, de Carreira, da Puebla, de todo por aí, donde veñen agora tamén. Que agora tamén vai moita xente, e de cuentamiento do día este festivo, tamén vai moitísima xente aquí. Os romeiros teñen vido dun día marcha para o outro, que viñan, e Quinquillez da de Carballo, e de por aí, había moitísima xente, era moi importante esta festa, foi moi importante. Estaban aquí, botábanse a casa 8 días aquí, os quinquilleiros antes. De rodillas e máis con socos e máis como lle cadraba. Antes, logo os romeiros viñan por aquí. E andaban de rodillas para lle pedir ao santo, non? Para a rua da capilla ou desde onde iban, para lle pedir ao santo por culpa de que lle dera unha boa oriña, cando tiñan cando chegaba a hora deles. Viñan e daban a volta a rua da capilla e pedíanlle para a hora do parto, lle que lle deran unha boa oriña,
para cando tuveran, non sabe? Iso viña. E estaban así. Eu teño unha filla de 22 anos e daquela ainda había. Viñan carros de vacas co viño de Noia para aquí, todo pola Carballeira, por detrás da capilla, poñían os carros do viño, cos barriles do viño, e botaban aquí 2 ou 3 días. A xente había máis borracheras que hoxe, que vivíase moito viño. Bueno, o que dixo xa esa muller, que viñan todos desde aí de abaixo, desde a carretera de abaixo, de Beluso, de rodillas, ca cestiñas na cabeza, con rapaciños pequeniños, con barrijas grandes, moitas mulleres con barrija a pedirlle a San Ramón que lle deron a boa hora e que lle deron varón. E casualmente aquí un día de San Ramón parei unha muller, houve que prestarlle un colchón e máis toallas e cousas desas, parei un meniño aí, pero xa lle cadraría a ter que parir, porque o San Ramón non lle había de poñer a parir ese día, supoño. Pero, sí, moi boa romería, moitísima xente, moita xente a comer polas Carballeiras, todo eso era xente por aí, e si, que agora chegan alá abaixo ao campo do Tira, comeren, por aí por eses montes, todo, alá abaixo onde aquelas casas, todo é xente a comer, como é, verdad, que non, hai moitísima xente, unha romería, o que pasa que agora é máis moderno que antes. Iso é o normal, porque ao haber coches van e veñen nunca se xunta a xente. E antes estaba toda xunta que viñan os autobuses, paraban aí embaixo 7 ou 8 autobuses e botaban aquí o día hasta outro día a mañá. Hai un novenario aquí, empezan 9 días antes, está así, tu é a xente aquí todos os días, cousas así. San Ramón é así. A Sillobre acoden as preñadas a parir porque os alí nacidos gozan dun privilexio de nobreza colectiva que os exime durante un tempo de levas e impostos. Ademais, na Romaría de San Ramón Nonato de Sillobre, beben auga da fonte, cuxa santidade comparte con Santa Mariña, tocan ao santo e dan 3 voltas ao redor da igrexa.